mes en xogar na Malata dende o 22 de decembro e o regreso non foi triunfal. A afección ferrola viu o seu equipo demasiado permeable nunha primeira parte especialmente desafortunada en defensa que o Negreira soubo aproveitar. Dani Méndez tardou 20 minutos en decatarse das facilidades da súa banda, marcou tras recibir un gran pase de Gonzalo. E a media hora de xogo puido reeditar experiencia tras volver gañarlle as costas á zaga. A acción rematou en córner, pero tamén propiciou gol porque o saque de esquina foi mal defendido e Nacho Cazagoles, terceiro máximo realizador da categoría, acadou o 0-2 na Malata. Pois son o primeiro culpable, pero un Racing de Ferrol que optamos a quedar campeóns non podemos facer o ridículo que fixemos na primeira parte. Na primeira parte fixemos o ridículo. No descanso Luisito retirou do campo o defensa Marcos Martín e sacou todo o Arsenal. O goleador Felipe arrastra problemas físicos, pero tivo a primeira ocasión e a segunda marcou. Nunha xogada na que o Negreira reclamou man de Marcos Suárez antes de que o balón lle chegara a Marcos Álvarez, pero o centro definitivo que se converteu no 1-2 no minuto 61. Foron os mellores momentos do conxunto ferrolán no aspecto ofensivo. Non viu penalti o árbitro nesta caída de Marcos que castigou con cartón amarelo. A emoción do partido foi a máis cando o Negreira conseguiu refacerse e tamén gozou de boas oportunidades para aumentar a súa vantaxe. Finalmente foille dabondo co 1-2 para facerse cos 3 puntos ante un Racing castigado polo seu mal inicio. Evidentemente, culpa teño que ter eu cando o equipo sale tan pouco enchufado, pero que xa non sei máis que facer, porque por moita intensidade que lle queiras meter, por moita motivación que lle queiras dar ao futbolista, pois é incomprensible que salgamos así, xa non sei que pensar. Os resultados que se volven a dar nesta xornada vese que a Liga está moi igualada, porque é difícil ganar os partidos. Nós, por exemplo, somos capaces de ganar os 2 partidos ao Racing, e se cada despois perdemos contra outros equipos, non? O Racing segue a 4 puntos do líder Cerceda unha semana antes de visitalo.